O Concello de Pontevedra, todo un exemplo da eficacia e eficiencia da compostaxe como método de xestión de residuos. Grazas ao Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra, o municipio do Lérez está incrementando e mellorando o número de illas de separación selectiva, tanto nas súas zonas urbanas como no rural. Asensio, veciño do barrio de Ponte Boleira, é un dos beneficiarios destes composteiros comunitarios situados ao ladiño da súa vivenda. Fai como cousa dun ano aproximadamente, asistín a unha charla informativa. Chamou a atención o proceso e o resultado, sobre todo o resultado, que a materia orgánica que tiramos normalmente a basura a xente que non sabe o que é o compostaxe, que se obteña un resultado como é o compost, un fertilizante de natural. E a raíz dai fume animando e empecé cando facía comida a separar os residuos orgánicos. E desde que comezou, Asensio non deixou de facelo e implantou este costume na rutina diaria da súa familia. Nos, según o que teñamos para cociñar, pois vamos separando o que é orgánico para un cubiño que teño aí xa preparado para elevar ao composteiro. Todo o que sea materia orgánica, restos vegetais, de hortalizas, de frutas, eso todo é para compostar. Logo, restos da comida que sobra, de pan, pescado, todo en xeral. Incluso papel de cociña branco, tamén se pode compostar, se non ten tintes, pozos de café. Ademais, na casa de Asensio hai un espazo para separar os restos orgánicos que non se compostan, o plástico, o vidro e o papel. Agora, co caldeiro cheo, é o momento de baixalo o composteiro prácticamente pegado ao seu edificio. Pois ao chegar ao composteiro, solo temos que fixarnos qual é o módulo de aportación. Normalmente sempre está identificado con unha pegatina de cor verde. Botamos o que temos no noso caldeiro. Unha vez que botas aos residuos orgánicos, habría que botar unha proporción máis ou menos similar de en cantidade de estruturante. O estruturante principalmente é materia restos vegetais, que sempre están xa nun módulo aparte. Como vemos, un proceso do máis cómodo e sinxelo. Eu teño aquí o composteiro xusto debaixo da miña casa, non me supón ninguna pérdida de tempo ni ningún trastorno. O sea, todo o contrario, para mí é unha satisfacción a nivel personal de aportar o composteiro. Primeiro, porque considero que unha medida que ten un beneficio medioambiental, redúcense as emisións de monóxido de carbono e de gases contaminantes. O que se botan nos contenedores do lixo hai que elevalos a unha incineradora ou unha planta de reciclase ou o que sea. Todo eso supón un coste. Por iso, Asensio ve con bos ollos a obrigatoriedade deste modelo de recollida e compostaxe dos residuos orgánicos que entrará en vigor o próximo ano. Penso que non pode ser de outra maneira. Si non tratamos de esos residuos e xestionalos dunha forma eficaz, na medida do posible, reducir a cantidad, volumen e peso desos residuos, pois ten que ser así, non cabe outra. Sabedores desta nova normativa, os veciños de Pontevedra están tomando nota e animándose a compostar. Hai moita xente que ven aportar e logo hai moita xente que descoñece un pouco o proceso, que che pregunta que consiste eso do compostaxe, que hai que facer. Pois explícolles brevemente o proceso, que é moi sinxelo. Animos un poquinho a que empecen a compostar. Hai xente pois que se anima e está empezando a compostar e ve que non ten ninguna complicación e que é unha tarefa eso gratificante. De feito, debido a que estes composteiros comunitarios non daban abasto, aquí en Ponte Boleira, así como noutras zonas do concello, houbo que ampliar o número de illas, beneficios económicos, medioambientais e melloran o aproveitamento dos recursos, porque os veciños de Ponte Boleira recollen o compost cando está rematado e poden empregalo para as súas plantacións, como esta horta urbana que teñen o carón do composteiro. Sen dúbida, para Asensio e os seus veciños, todo vantaxes.